No concello ourensán de Sandiá saíron hoxe cantar os reis polas rúas, unha tradición ligada a esta época do Nadal que se foi perdendo por mor do despoboamento nas aldeas. Bea. Hai 3 anos que Sandiás decidiu recuperar esta tradición da man do Centro de Desenvolvemento Rural, o Viso. Cada ano cantan os reis nunha aldea distinta. Desta volta tocoulle a Piñeira de Arcos. Percorren as rúas cantando porta por porta cantigas tradicionais que noutra hora os máis novos cantaban aquí nesta zona da Limia. A cambio da súa interpretación reciben o aguinaldo, normalmente en especies. Últimos ensaios antes de sair á rúa. Desde o CDR o Viso levamos moitos anos intentando manter as cousiñas que herdamos das nosas avoas e dos nosos avós e intentar que non se perdan e transmitirllo a esta xente máis noviña. Na Limia houve moito arraigo sempre de cantar os reis. Cada ano levan os cánticos a unha aldea distinta de Sandiás. Hoxe percorren Piñeira de Arcos. Que che deran ese aguinaldo, que xuntabas despois unhos cartiños e unhos caramelos que para os nenos, eso, al menos para min como nena, era unha ilusión tremenda, non? E entón pareceunos que era unha boa idea volver a recuperar e aparte como ese sentir do Nadal, non? Un sentir que levan porta por porta, recibindo aplauso e o aguinaldo dos veciños. A mí me parece maravilloso. Sí, o sea, ni sequera o esperaba. Ademais que veixas os nenos por aquí pola mañá, é emocionante. Especialmente pros maiores que aínda lembran estas cantigas tradicionais propias da Limia. Pois ir polas casas ca xente e ir cantando os reis pa chuches e pasase ben. E íbamos por toda a parroquia cantar os reyes. Neste tempo pois ainda non había os chourizos, pero bueno, sempre xuntábamos unhas rosquiñas, unhas galletas. Efectivamente, de hoxe nun ano. Cada día os pueblos hai menos xente, pero bueno, con cousiñas así, pois parece que non levanta o ánimo.